Moi boas, desta vez hai un paqueteño roleiros moi especial porque edición Nostalgia. Como podes ver, se trata de Mutantes en la Sombra, son tesouros que atopas en Wallapop. Levo, podíamos decir que 29 anos, quizáis algún ano menos, porque eu coñecín Mutantes en la Sombra un pouco despois de que se publicara, pero bueno, en 1991 saiu o que foi o segundo xogo de produción española. Primeiro foi Aquelarre e saiu Mutantes en la Sombra, publicado por la editorial Ludotecnia, unha editorial vasca que sacou xogos entre outros Mutantes en la Sombra, Mutantes Segunda, Ragnarok, Piratas. Foi depois malograda, absorbida por toda aquela guerra de editoriais que hubo cara a finais dos 90, principios dos 2000. Xa as datas se me perden un pouco no tempo, pero bueno, foi unha editorial das que quiso propoñer algo diferente. Non iba por licencias, sino que facía produto propio con creadores, noveles, Juan Romero Salazar, Igor Arriola, xente moi válida, con posterioridade José Telaeche, Roberto Landeta, co seu famoso arte tan polémico. E eu levaba moitos anos querendo conseguir a primeira edición de Mutantes en la Sombra. Tiña a segunda cando saliu, MG2 ou Multi segunda, pero esta primeira nunca din conseguido. Se esgotara nas dúas publicacións, a primeira coa portada polémica de Roberto Landeta, sobre a que isto era eu, como podedes mirar, e despois con aquela famosa segunda cobertura con debuxos de José Telaeche. E vou vos ensinar, este é o paquete que me chegou de Wallapop hoxe mesmo. E sacarlo. E vamos a facer un viaxe ao pasado para ver algo que para min é unha reliquia. Aparte ten unha alta dose de sentimentalismo, de nostalgia, porque aquí está, Mutantes en la Sombra, el juego de rol de un mundo demasiado parecido ao nuestro. A pouco que coñezades Titan Effect, de saber que a temática é moi similar. Podríamos decir que Titan Effect o actualiza e o convirte a Savage, pero neste caso era unha produción totalmente nova, con un sistema propio, un sistema de un dado de 20 sobre dificultades nunha táboa, que era moi típica. E tamén debo decir que foi a miña primeira aproximación a un tipo de resolución de accións que non se basaba en tirar e acabar un resultado con éxito ou fracaso, sino que como a táboa o que se medía era na vertical o nivel que tiñas nunha habilidade, e na horizontal o tipo de dificultad, moi fácil, normal, difícil, moi difícil, imposible. E normalmente o lógico era que ti pidieras unha tirada de difícil ou normal, e cruzando o dato salía un resultado 14, 13, 15, e tirabas un dado de 20, e se o superabas o conseguías, e se non, fracasabas. E eu sempre, casi prácticamente desde o principio, casi sempre utilicei a resolución a inversa, que era ti mirabas o nivel, tirabas e mirabas ata que dificultade chegaba a túa tirada, e con eso resolvía a acción. Penso que era unha forma moito máis práctica de resolver e de non atacar a historia. Bueno, pero iso é un debate sobre o tipo de xogo que se poderá dar para outro vídeo. E bueno, para ter 29 anos, é unha primeira edición. Está aquí, abril de 1991. É unha primeira edición, ten 29 anos aquel logo, e está moi ben conservado. Me encanta, porque eu creo que se o tivera comprado no 91 non o tería tan ben cuidado como este está. Aínda que se mirades todo o material que teño de Mutantes en la Sombra, e vos lo vou a ensinar, veredes que está máis ou menos no mesmo tipo de calidade. Como era tapa blanda, e aparte fixadevos que non o de solapas, isto non se estilaba antes, era unha tapa blanda a cor, con brillo, e despois o interior en blanco e negro, dúas columnas justificadas, os debuxos. Este creo que sae de... creo que non, todo isto, o arte todo deste é
de Roberto Landeta, Bob Landet. Ilustraciones y portadas, sonido gráfico, efectivamente. Y se empezamos a ver nombres como José Félix Garzón, Igor Arriola, coordinación de Julia López, Javier Alcorta, Juan Pablo Aguilar, Manuel Hurtado. Para min son persoas que moitas delas xa desvinculadas do mundo do rol, pero que crearon un mundo e un tipo de campañas que non se volvió a producir hasta producir moi recentemente. Está o módulo famoso del Dorado e o de Vindirisila, xa non sei cantas veces. Eu falaba outro día con uns amigos e calculo que así a bote pronto vindisi como as 80 partidas diferentes de Mutantes en la Sombra cando estaba no clube de rol. Sempre foi moi polémico Roberto Landeta, pero hoxe en día eu lle gardo moita un grato recordo a esos dibuxos que el facía porque le daba unha personalidade especial. Vedes que a maquetación era moi sinxela, arriba a línea, título do capítulo en la páxina par Mutantes en la Sombra, que desmonto todo aí, Mutantes en la Sombra, con ese diseño sinxelo, dos tipos de letra en un fondo negro e fora. Estes debuxiños, estos marcaron un tipo de ambientación. Non se iba a ambientacións mira, xa me desetumeis que me emociono con este xogo. A mecánica, aquí vedes, tabla de accións, fácil, normal, difícil, moi difícil e imposible. O nivel de 0 a 10 e daba un resultado. Por exemplo, nivel 5 en normal tiñas que sacar 10 ou máis. Entón tirabas un dado de 20. Hubo un tempo, incluso en que cheguei a empregar, a cambiar e a propoñer tirar 2 de 10. É un debate estadístico, pero 2 de 10 xenera tiradas estándar, un promedio de tiradas máis intermedias, e un de 20 o que provoca é máis resultados máis variables. Al final retornei a un de 20 porque efectivamente é máis variable e moito máis interesante a hora de xogar as partidas. E dicía que era unha ambientación que era de cero, con a Fundación Kaufman, se baseaba moito en unha organización independente que era a que protexía aos mutantes dos poderes gubernamentais. Cada país tiña o seu servicio M segredo, ¿no? CDFC era en Estados Unidos, o grupo Kalinin, que se convirtió en Kishinov, era o ruso. Neste caso, claro, lógicamente estamos hablando de que colleu toda a época da caída do muro de Berlín, por lo tanto xenera unha serie de historias moi interesantes. De feito, o primeiro módulo foi Hijos de Chernobyl, que depois vos lo ensinarei. E xeneraba, bueno, pues eso, que cada goberno tiña a súa organización e pues había organizacións especiais como a Fundación Kaufman, co seu brazo armado que era Heracles, e as Wild Geese, que era a organización segreda do goberno irlandés, que tiña infiltrados na organización of Fifth Floor, que era a organización do Reino Unido. O sea, que estaba moi ben e daba unhas partidas de intriga, de espionaxe moi orientado a partidas de espionaxe moito máis que de acción, con uns poderes mutantes ciertamente irregulares, porque aquí se baseaba en tiradas para conseguir os poderes. Entonces, pues a lo mejor podías tener control animal y control de temperatura, y bueno, pues había que enseñarse un poco para que fuera útil. Por eso a mí me gusta bastante más el tipo de resolución que fai efecta este caso, que ten puntos os poderes e ti os vas escollendo, ¿no? E, bueno, lista de habilidades, é un produto moi da súa época.
tiñas os rasgos especiais que tirabas en 3 táboas e entón pues podías ter jerga técnica, un pariente rico, simpatía animal, ¿no? Ibas configurando un pouco a personalidade do teu personaxe. Do mesmo xeito tamén con tiradas, nunca siendo tipo vantaxes e desvantaxes, non? Ou atrancos, como traducen agora en Savage para Foundry. Iba a descripción e, bueno, pues había moitas que eran históricas ou míticas, como os Karateka de barrio, como yogures, eran rasgos que definían moito un personaxe. E, bueno, tenía as súas profesións, as profesións o que daban era unha relación de valores en habilidades en lugar de ter que compralas. E os poderes mutantes se basaban en bioenerxía, que a bioenerxía era como unos puntos de poder, e entonces os ibas, según ibas usando, os ibas gastando. Tías invisibilidade, ataque psiónico. Tamén eran, ao ser por tiradas, a veces, pues claro, non podían salir a mellor personaxes moi interesantes. Nesta primeira edición, penso que aparte estaba limitado o número de poderes, creo que non sei se era uno, xa nem me acordo, porque depois eu me pasei rapidamente a xogar a segunda edición. Xa con este primeiro eu optei por unhas reglas que o club de rol mítico en Pontevedra, a Toata de Alan, había publicado no seu fanzine e eu adoptei moitas desas variacións de reglas que tiña. Tiña unha ficha moi sinxela, moi sinxela, que nunca utilicei, e buscaré por aquí a ver se a topo e vos ensino a que utilizaba eu, que era a que facía Totadana, e despois a que fixen eu para a segunda edición. Aquí tedes a bioenerxía, poderes mutantes, equipo, vehículos, armas de fuego. Tenía iniciativa, maniobrabilidad, potencia, balas, tamaño, encasquillamento e disparos por asalto. Era un sistema moi sinxelo que publicaba moito material, moitas aventuras. Tengo que reconocer que non cheguei a dirixir todas, algunhas dirixín varias veces. E como si non tenía este manual como facía eu, pois como facíamos a maioría nos 90, que era economía de guerra, que era ter o manual encantillado. E este é o meu mítico, isto ten 20 e tantos anos. Que teño eu aquí? O manual de Mutantes a la Sombra, máis el catálogo Charlie, con un montón de armas, de equipo, e estaba todo así, encanutillado. E le din moita tralla a este manual, como está todo encanutillado, todo aquí, todo gastado. Isto, xa non sei, incluso creo que o cheguei a cambiar unha vez, porque estaba moi feito polvo. Despois, tamén casi xa máis por practicidade, por nostalgia e tal, cheguei a facer unha impresión dun PDF e xa en tamaño en grande, así como este. E este usei pouco, este foi máis casi por facer pequenas consultas, porque eu o que máis cheguei a usar foi, vamos a ver se o topo, porque teño aquí todo o molote de módulos que había de Mutantes, que este era a segunda edición, este de aquí. Mutantes, pues, vedes que, non sei vos se o facíades, pero nos o que facíamos sempre cos xogos de tapadura, cos xogos de rol de tapadura, era forralos, como se foran libros de texto. Aquí, vedes, que está aí o plastiquiño doblado, para poder conservalo, que non se quemaran as esquinas, e estaba a portada super tal. Tuvo cierta polémica este Mutante G2 porque se atrasou bastante. Isto se publicou, creo que foi no 98, 97 ou 99, xa non me acordo. Creo que está por aquí, vamos a ver. No 97, o sea, 6 anos despois da publicación da primeira edición, en febreiro do 97. E tiña un pouco de polémica porque estaba un pouco desordenadas as reglas, porque facían un primeiro tramo de capítulos con un sistema resumido para facer unha iniciación e despois xa o sistema completo. Entón, a veces o que referenciaban ao primeiro non o facían no segundo, entón nunca sabías onde estaba uno ou outro e tal, pero bueno,
melloraba, conseguías aumentar o número de poderes porque se creaba fractales y además te permitía exceder os teus puntos de enerxía con as consecuencias incluso visibles dese sobrecoste, ¿no? Moi tipo Akira, ¿no? Aquí hai xa veces a mesma portada, había moita influencia do anime. E prometía ser unha saga moi potente a nivel de modos e tal, e foi cando lo tiña ya flaqueou e se foi un pouco a garete. Edge chegou a ter os dereitos para a terceira edición e nunca chegou a adiante. Eu mesmo participara nun grupo, nun foro para ver de lanzar unha versión fan, que ao final non quedou en nada. E recentemente, como hai 2 anos, estivera Susella coa licencia para ver se a sacaba. Creo que quedou en nada, aí de preguntarlles. E tamén sondei un pouco no seu momento a edición STT, porque publicou a terceira edición de Ragnarok, por si iba a ter un acordo, e decían que, bueno, que algo había, alguna conversación había, pero polo que eu sei non hubo, non fructificou. Vamos, de momento se queda aí. Non sei se a publicación de Titan Effect pode trastocar incluso ese tipo de presentacións, non? Porque pues, queda o resultado do mecenazgo non foi tampouco moi bo de Hills Press. Eu non sei se hai mercado ahora mismo para Mutates a Sombra, porque isto xa vos digo que era unha cousa moi minoritaria naquela época na que todo o mundo tenía el Señor dos Anillos, básicamente, e Stormbringer e RuneQuest, todo era fantasía. El ter un sistema de xogo actual con poderes especiais e mutantes era algo que foi unha aposta moi arriscada no seu momento. Despois deste manual sacaron a súa pantalla, que esta é mirade como se facían antes as pantallas, cartoncillo blando, finino de todo, mirade, en un pouco máis grande que A4, 4 páxinas, abrías e tiñas os debuxos de Landeta así cutre salchichero, con unhas tabuas bastante interesantes. E bueno, eu a pantalla utilicei moito, Viña con a guía de Heracles de supervivencia en ambientes hostiles, que era un pequeño libriño moi pequeno, non sei, pois mira, 18 páxinas, con 4 consellos, algunha reforma aquí, a tabla de experiencia nova, un apéndice de máis vehículos e un par de reglas opcionais e unha explicación un pouco de corrupción, venenos, así unhas regliñas adicionais, jerga de Heracles, algo para dar un poquinho de ambientación, ¿no? E nada, pues era un algo a maiores, saliu un suyo de 91. Se utilizaba moito este tipo de axudas para o xogo, que eu cheguei a facer moitos. Eu aquí se vos empezo a ensinar cousas, son os meus pinitos en maquetacións con un MS2, é unha cousa un pouco bastante retro, mirade, isto foi a miña primeira guía de resumo guía resumo para a creación de personaxes. Está en galego de aquela maneira, creación de personaxes, tal, e era, mirade, isto era un MS2 en pantalla negra con texto en verde, o sea que non vos imaginade cual era o nivel precario de aquela época. Era texto e as columnas, as tabuas se facían con símbolos de líneas e de esquinas e tal, era unha cousa moi precaria. E o primeiro módulo que sacaron foi Hijos de Chernobyl. É unha aventura que está moi ben, eu a dirixín polo menos un par de veces ao meu grupo habitual de amigos de toda a vida, do club de rol. E non sei se está por aquí, cando se publicou en novembro de 91. Que vedes que o período o marxen de publicación era bastante extenso. Unha aventuriña, aquí unha pena porque non marca os precios para mirar un pouco como era, dunhas 40 páxinas, pero era un poquinho máis, mira, 65 páxinas. Porque aquí as anotacións que tiña eu daquela, con aquel papel reciclado que había antes que se ponía marrón a nada.
Teño por aquí máis cousiñas que, bueno, vos interesará, pero ahora, como estou moi emocionado con este viaxe a nostalgia, vou a ensinarlas que isto eran as convocatorias que facía para as partidas, como un servicio de información general, destrúa despois de ler, y también daba axudas, por exemplo, aquí, informe confidencial sobre as actividades del servicio mutante soviético, ¿no? El grupo Kalinin, y entonces se lo mandaba. Todo isto non o daba Ludoteria, sino que o sea, lo que dicen, non é unha fotocopia, isto o facía eu o manuscrito. Isto era pois un texto que aparecía que o fixen eu mesmo tamén, bueno, cousiñas de xuventude. E como vos decía, cando eu tenía o canotillado, tenía o manual e aparte el catálogo Charro 91. O catálogo Charro 91 era como unha guía do material que podías conseguir nas bases de Heracles. E estuvo moi cotizado, o sea, estaban fora de stock e eu non o conseguín, nunca cheguei a poder comprarlo tampouco, porque estaba eso, fora de stock. E o conseguí porque José Telache me regalou unha conversación con él unha vez e me dixo, queres el catálogo Charlie? Te dou o meu. E me lo mandou. E sempre le estaré moi agradecido por elo. E ahora que está moi de moda, bueno, sempre está moi de moda porque somos moi haters, o tema das edicións e dos erros nas publicacións e tal, mirade que, bueno, igual non se ve moito, pero aquí este está como movido e no propio de uso está un pouco movidiño, hai un error de impresión e como unha capa que quedou un pouco torcida. E isto eran armas, equipos, vehículos, un montón de tabuas, mirade cuántas, e entonces ibas elixindo que arma querías porque cual era mellor e querías optimizar e todas estas historias. Ora suena un pouco así cando xogas PBTAs no que o dano é un D6 e fora, sea cual sea arma ou faz o dano escopeta 2 como referencia xa está, pero bueno, sempre estaba moi ben empezar a crear personaxe, ou incluso cando empezaban as misiones e coller as tabuas e ver que armas eran as sacaídas para a misión e todo isto, ¿no? E pues me fixe moita ilusión que ademais José Telache me regalara. Despois saliu o Anuario Kaufman, que viña coa pretensión do 1, o sea, de que iba a ser máis. Isto supone que era unha actualización dos feitos históricos baixo a ambientación do mundo da loita secreta das organizacións mutantes, ¿no? E esta é un autorretrato, este é un dibuixo xa de José Telache e esta é a súa cara. E ten, incluso en José Telache se perfila unha evolución no debuxo, unhas liñas máis sinxelas cara a unhas máis elaboradas. E aquí o que describía en este suplemento era todas os servizos mutantes que había, a súa organización, a súa historia e bueno, pues era como unha biblia, el Buró Mirage. Iba describiendo cada organización e era unha base de ambientación moi potente. Daba para se bola de aventuras, bueno, unha burrada, ¿no? E, bueno, todos conocíamos o CDFC, eran os pérfidos e malditos americanos que secuestraban nenos pequenos para facer para crear axentes M para as súas misións. E despois veo Alias e era, bueno, pues parecía que era un poquinho igual, ¿no? Despois saliu outra que foi outra aventura que era Sueños Turcos por Juanan Romero Salazar, que para min era o máis talentoso de Ludoteria, facía unhas aventuras. Isto supone que iban a ser máis aventuras e se quedou, esta foi hecha do 93 e ao final se quedou solo en esta. Sempre anunciaron moitas cousas que ao final non chegaron a salir. Sempre ponían aquí ao final Sueños Turcos, una aventura con la sombra,
no sé si pone, primera de una siguiente serie de módulos ambientados en el Mediterráneo Oriental. Sueños turcos nos presenta la mayor pesadilla de Heracles hecha realidad. ¿Qué ocurriría si una mente criminal lograse organizar su propio servicio M? Y aquí mira, aquí te doy esos precios. El catálogo Charlie valía 2.200 pesetas. La hora de la guadaña, que vos enseñaré que es la gran campaña de mutantes en la sombra, que es el Semilla de Acero, estaba en 2.200, Semilla de Acero 2.200 y la tumba preparada 2.100. Por 6.500 pesetas tenías una pedazo campaña impresionante, pero impresionante. One Kaufman valía 2.000 pesetas, 1.995. Igual que los eventos, Hijos de Chernobyl 1.600. Es, vamos, unos precios que si lo comparamos con que tenemos hoxe, bueno, pues podes facer un pouco unha idea, non? Sueños turcos, isto era unha aventura pois de unhas 40 páxinas, mira, 40 páxinas. Pois parecido ao habitual publicación agora de 36, non? A grapado, porque este grapado, tapa blanda grapado. Todo é tapa blanda menos o Mutantes segunda. Y empezamos con la gran campaña de Mutantes a Sombra. Semilla de Acero. Con o seu gran personaxe non xogador, Dolores Fauner. Dolores Fauner foi mítica entre os árbitros de xogo de Mutantes a Sombra porque era icónica, unha fermosa xente do Wild Geese pelirrosa que viu unha historia de amor con outra xente. E, bueno, non vos quero destripar máis por si a vez as xogades, que, bueno, co antigüedade que ten non debía de considerarse spoiler, pero, bueno, vos digo, mira, aún tengo cosiñas por aquí de cuando las preparaba. E isto se publicou no 92, a primeira das campañas. Esta Semilla de Acero a dirixín enteira unha vez, cheguei hasta o final e iba a empezar con a guadaña e o deixei, non recordo por qué. Volvín a retomalo, vamos a decir, recientemente, bueno, hai igual 5 ou 6 anos, cando volvín de un tempo que estuve fora da miña residencia habitual e me quedou mediada tamén. E a miña gran proxecto de futuro sería xogar estas campañas, estas aventuras de Mutantes a Sombra con reglas de Titan Effect. Non sei se o farei. Quizás ahora que empeza 2021 igual podo poñelo como objetivo, acabar 2021 con El Hogar de los Valientes e Semilla de Acero dirixida e publicada na miña canle. Sería, la verdade, que algo interesante. Non sei se estaré capacitado a nivel de tempo e tal para adaptar todo a Titan Effect e me acabe decidindo por xogar directamente a lo bruto con lo bruto ou a lo normal, vamos, que sería xogar coas reglas de Mutantes en la Sombra. Pero, bueno, non sei, son cousas que un pensa que non se sabe. Está ben ter obxectivos e propósitos. O segundo, libraco, La Hora de la Guadaña. Dolores ya aí man con man coa morte, outra portada icónica, xa máis perfilada que o primer debuxo, que era un poquillo máis así. Se vedes que o arte daquela era o que era, seguía a Roberto Landeta aí cos seus dibuxiños, tal. Eu teño aí as miñas chuletiñas aún, mira, de como las preparaba. E remataba a última, que é o único suplemento de Ludoteña que non levaba a portada en brillo, que era con la tumba preparada, que era a finalización desta campaña. A verdade é que me dá moitísima pena que non haberla dirixido no seu momento, porque isto foi histórico e icónico, pero, bueno, sabedes que eu a estuve preparando, tengo aquí as notiñas todas, malera, e quedé alucinado coa historia que se creou aquí Juan Romero. Eu creo que Juan Romero tiña que estar no altar dos históricos do rol e non se reconoceu a calidade de redacción e de creación de campañas e aventuras que
que tivo. E depois xa pasamos, isto lo virás a ver, está co nueviño do trinque, porque isto, vamos, o cuido que é el hogar de los valientes. Esta era a primeira, o número 1, e despois está o segundo. Que isto é unha campaña de José Félix Garzón, e o 2, que se envolvía no corazón do CFC en Estados Unidos, un ataque con un inicio de historia nun asalto moi peliculero a un barco e tal, impresionante, moi de acción. Y esta quizás esté tentado en dirigir antes el hogar de los valientes que Semilla de Acero. Despois temos a primeira incursión de José Telaeche na creación de partidas, e se le nota a súa segunda ficción que tiña, que é Tormenta no controlada, que é unha aventura de mutantes en las sombras en plena 24 horas de Le Mans. Esta é o dirixín e ten un final, vamos, delirante, que se sae do canon habitual de mutantes en la sombra, e aunque é moi lineal, se nota que que José Telaeche viña de terceras, ¿no?, ao mundo do rol e non tiña moita práctica, pero eu me pasei moi ben dirixindo, E depois xa temos un pouco o que eran a transición de Mutantes, ya se estaba mirando a cara a onde iba a esa segunda edición de Mutantes en la sombra, e este era Tanco, que era un suplemento de Asudas, moi pequeniño. Pues mira, puede meter 36, 37, 30, 40 páxinas con, pues, vamos a ver o índice para ver un pouco. Xa traía este logotipo de Mutantes en la sombra novo, xa como máis moderno, ¿no? Se iba adaptando os tempos. Isto se publicou no 95, 2 anos antes da publicación da segunda edición. Aquí xa había rumores de que se iba a facer esa segunda edición e que se iba a cambiar. Entre nova xente, xa vedes, Miquel Cabriada, Jorge Moreno, ya estaba José Telaeche, Carlos Monzón, Igor Arriola, vamos, era xente que estaba querendo mantener viva a línea de Mutantes. Empezaban cos relatos, xa non é que te crearan unha partida, sino que iban facendo relatos nos que te iban metendo a ambientación de como era todo este cambio, la directiva general Magenta. Aquí ya se empiezan a facer tramas máis complexas na que pode haber traicións, era un cambio, era como unha madurez do sistema. Le pasou igual en Ragnarok, en la que también hubo un cambio en la que en este caso, en Mutantes, la Fundación Kaufman era casi era unha mamá que pertenecía aos mutantes, ¿no? E se quiso ir cara a unha evolución máis madura, donde dentro de la propia Fundación Kaufman no los buenos eran tan bons, nin os malos eran tan malos, ¿no? E aquí entonces cuando aparece el cuaderno de Jota, que é unha aventura de José Antonio Telaeche, también cortiñas de esas 40 páxinas, non? Sí, justo. Donde non quero desgranar moito, pero, bueno, básicamente hai un traidor e hai que ir a buscarlo e tal, e eso xenera unha trama. E isto foi o que se publicou hasta a publicación de Mutante Segunda. Despois de Mutante Segunda, xa tengo aquí tamén a pantalla. Xa vedes que tamén é unha pantalla blandilla, estas pantallas de cartón antes non se facía, e ya ten unha característica, está, sabedes, con diseño moito mellor, con un debuxo precioso, e eran como 3 caras e un poquinho máis, porque tenía como esta solapiña, ¿no? Aquí. Pero esta eu a utilicé moito, aunque é blandiña, a información que viña por detrás era moi útil e sempre a utilicé. E depois empezaron con unhas publicacións de uns manuais en formato A5. Primeiro, Yuri 9, manual de autodefensa, este ves que está tamén o forrei, está forrado, cunha maquetación
a dúas columnas justificado tamén, pero xa con uns dibuxos máis chulos. Aquí xa se introducen os mutantes de segunda xeración. E esta foi xa a última publicación, 1800 pesetas, publicado en no 90 e 90 que 97 ou 98, xa me acordo. Isto se publicou en... Ahora vou a buscar e non aparece. Vale, pois non me aparece. Eu creo que debe ser no 98, para que era del lobo y el águila, que era narrativa lúdica, era unha forma diferente de crear as partidas, como decía, era máis ben relatos. E a partir de aí xa acabou o que se daba. Teño por aquí tamén os asuntos internos, as cuatro publicacións de Ludotecnia da súa revista, cando todas as editoriales tenían que tener a súa revista, con un formato tamén moi curioso, un poquito máis alto que o A3, máis pequeno que o A4 e como 2/3 dun A4 de ancho, así moi finiños. Tenía cosas moi boas e tenía, bueno, axudas para os seus xogos, pero tamén tenía artigos de opinión e era un pouco tamén pois onde nos contaban ou nos anticipaban os planes de futuro, aquel famoso xogo que iban a sacar de anime e al final pois se quedou nada. Depois, bueno, tengo aquí xa non vos lo vou a ensinar, pero tengo un tochón, bueno, igual así en cámara se ve aí. Todo isto son apuntes de partidas, bueno, as follas de personaxes famosas que sacaron para Mutantes G2, que eu despois xa reformé, pero estas aún os usei bastante, este tipo de follas. Tenía algún falliño, como esto de aquí, que non era moi alá, que quería intentar hacer moi ben, pero tampouco era moi tal, o como deixar estos huecos de notas así. Aquí si había líneas, aquí non había líneas, ¿no? Había notas. Entonces, bueno, eu fixe unha versión e le quité isto de aquí, porque isto era para mí, por si o mellor querías xogar non con Heracles, sino este no logotipo. Ya ves que os logos aquí ya empezaban a ser moito máis chulos. Eu fixe un diseño propio que ainda teño por aí e que foi o que usei con máis frecuencia. Debo ter por aquí algunhas fichas. Estas son as teño oficiais e mira, esta era a que fixen eu, que venía como máis creo que cheguei unha versión despois diferente, donde estaban os números. Metía a tabla de accións aquí tamén, le metía as reglas de estrés e os de fatiga e todo máis ordenadas as habilidades e, bueno, era un poquinho máis limpia, con un seu fondo tamén chulo, pero era un poquinho máis limpia. E nada, bueno, eu estuve moito tempo buscando. Alguna vez encontré por Wallapop alguén que vendía este manual, pero por un precio desorbitado, e bueno, por moito que fuera buscado, eu non a pagar 50-60 euros por un libro que valía 3.000 pesetas daquela época. E desta vez conseguí atopalo a un precio que considero real, o realista, e me lancé a por el. Teño pedido outra cousa tamén, non tan histórico, pero sí que é referencial, que é un Apocalypse World, e me está por chegar, o sea que seguramente faga un novo vídeo ensinando e vendo pois como eran as publicacións que en aquel momento facía con Barba e como chegou a España o primeiro PBTA. Se vos gustou o vídeo, bueno, dadelle a gústame. Se queredes comentar algo sobre este vídeo, animo vos a que poñades un comentario, e se non, xa sabedes o que vos digo sempre, que nos vemos nas mesas. De momento é complicado que sea así, e se non, pois nos vemos nas pantallas. Calquera cosa, xa sabedes, un comentario e iniciamos a conversa que vos queirades. E se queredes propoñer tamén algún tipo de vídeo, me decides, se eu medianamente dentro
do que as miñas posibilidades, pois o farei. Veña, un saludo, hasta logo.